O primeiro evento cicloturista que transcorrerá polas comarcas de Lugo será os vindeiros 24, 25 e 26 de abril. Con nome Desafío Volta a Lugo, esta proba non competitiva pretende achegar o ciclismo ás familias e que poidan vivir a experiencia dunha volta por etapas como se fosen profesionais. Percorrerán as comarcas de Lugo, Mondoñedo e Pobra de Brollón. As etapas, pois, terreno é a provincia de Lugo, percórrese de norte a sur, a dureza, pois o propio terreno xa a marca. Intentamos facelo un poquinho así máis gradual, tocar todas as diversas comarcas que ten Lugo. A Fundación TIC colaborou coa organización do desafío, realizando o spot promocional da proba e tamén gravará todo o que aconteza durante os tres días de proba. Con material audiovisual, o equipo da TIC editará unha ampla reportaxe para que o Club Ciclista Cidade de Lugo a difunda na súa páxina web e nas redes sociais nas que ten presenza. Os días que dura a volta, os tres días que dura a volta, vai a facer a grabación de o que é a volta en sí e vai posiblemente cunha moto facendo grabacións, tamén unha cámara facendo grabacións, e logo, ao final, un gran, digamos, un resumen amplio de todo o que foi o evento. Con estas actividades, como con outras moitas que celebramos, e ademais de colaborar na promoción do deporte base, a Fundación TIC tamén está facendo que os seus alumnos fagan prácticas, valga a redundancia. Eso ten como consecuencia que os alumnos que salen da Fundación TIC leven unhas prácticas excelentes. O apoio da TIC é froito do convenio de colaboración asinado co Clube Ciclista para promover o seu labor de fomento ao deporte. A inscripción para participar no desafío Volta a Lugo estará aberta ata o vindeiro 15 de abril.